Ola, que tal? Como cada semana damos a benvida a unha nova edición de Informar, que comezaremos falándolle de vertidos, concretamente os que denuncia a plataforma en defensa da Ría da Arousa. Estaremos tamén na Pobra, onde Sálica vende a asinar un convenio coa Consellería de Educación e daremoslle conta da entrega das bandeiras de Q de calidade que tiña lugar en Sanxenxo. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. O estudo encargado polos sectores produtivos da ría revela un déficit na depuración das augas residuais urbanas, o que provoca a presenza de toxinas coliformes na ría da Arousa. O que concluye o estudo é que hai un déficit de depuración das augas residuais urbanas. Este déficit de depuración causa que se inyecten na ría cantidades importantes de microorganismos coliformes, que a depuración non é completa, incluso en depuradoras, digamos, de última xeneración, non? De depuradoras inauguradas fai 5 ou 6 anos, xa con tratamento terciario, cunha fase de desinfección, incluso nesas condicións en teoría ideales, os efluentes siguen levando cargas importantes de Escherichia coli. Curiosamente, as que nos medimos son máis altas que as das estadísticas oficiales, varios órdenes de magnitud máis altas. Bueno, o estudio está feito na Ría da Arousa, pero, por exemplo, os compañeiros da Ría de Pontevedra pues, están sufrindo últimamente en carnes propias, non? Non poden comercializar os seus recursos. Entonces, o que hai que facer aquí é actuar antes de que cheguemos a eses extremos. Si estamos esperando, vamos zafando porque o mar autodepura, non? Pues, si estamos esperando a que cheguemos a ese extremo, entonces, claro, a relevancia será moito máis grande porque en Arousa é máis importante económicamente. O presidente da Plataforma en Defensa da Ría da Arousa, Xaquín Rubido, considera insuficiente a resposta das administracións a este problema e reclama solucións e tamén unha maior implicación para que se resolva con urxencia o saneamento da ría. Desde a perspectiva do conxunto do colectivos que estamos aquí, o que isto pon en evidencia é que hai un problema en riba da mesa importante, o do saneamento da Ría da Arousa, que se debe de abordar decididamente e con urxencia, que non pode seguirse adiando o tema ano tras ano e manter unha situación de saneamento totalmente defectuoso. Isto precisamos resolvelo e nós, desde logo, instamos á Administración a que asuma este problema dunha vez por todas. Seguimos a falarlle de verteduras, desta volta das denunciadas polo BNG no porto de Isuela, en Palmeira, que están a afectar a unha importante zona marisqueira. O BNG de Ribeira denuncia unha vertedura nun dos desaguadoiros de augas pluviais na praia de Insuela, en Palmeira. Dende a formación consideran necesaria unha actuación urxente na zona, pois está a afectar a unha importante zona marisqueira. O corremento continuo de area que se produce a consecuencia da auga que expulsa este desaguadoiro, co conseguinte traballo para os mariscadores, que habitualmente acoden a este banco marisqueiro, que deben afanarse máis nos labores extractivos, así como tamén a elevada mortandade do bivalvo, provocada polo exceso de auga doce, son algúns dos problemas que denuncian os nacionalistas. A cantidade de auga que produce este desaguadoiro de augas pluviais o que fai é amontonar a area, un corremento continuo de area que tapa a zona de marisqueo sobre un metro, sobre medio metro de area unha encima da outra.
o que se nos convirte que o coller os moluscos unha ardua para facer a extracción, unha ardua tarefa, non? Ao mesmo tempo, o exceso de agua doce o que produce é unha mortandade do marisco. Para os membros do BNG ribeirense, trátase dun prexuízo máis que ven a agravar as xa de por sí mermadas economías de moitos mariscadores, razón pola que solicita unha actuación inmediata na zona, co fin de resolver este problema. O BNG o que fai solicita o apoio da Corporación Municipal para que, por parte do Concello, se estudien as posibilidades oportunas para levar a cabo as obras que sean necesarias para que isto non suceda. É dicir, poder trasladar o que ven a ser a recollida de aguas pluviais e que veñen a desembocar a esta zona e trasladalas a outro lado. O Partido Popular de Galicia levou ao Parlamento un plan de mellora da pesca artesanal que busca non só incrementar a súa competitividade, senón tamén mellorar as condicións de traballo dos profesionais. O Partido Popular de Galicia busca apoios nos concellos ao seu plan para a pesca artesanal, un documento deseñado pola Consellería do Mar. E queremos leválo ao pleno do Parlamento precisamente para facer partífices deste plan, como ben se dixo aquí, un plan importante para a nosa pesca, os grupos da oposición. Tamén o sector pesqueiro, en xeral, das distintas medidas a impulsar. E no seu caso, que poida este plan enriquecerse con novas achegas. O plan está composto por 6 medidas dirixidas a mellorar a competitividade do sector e as condicións de traballo dos profesionais. Son a preferencia no acceso a axudas públicas, a posta en marcha dun plan de incorporación dos mozos para favorecer o relevo xeracional, a reactivación da instalación de sementes de moluscos, as melloras nos buques, o impulso ás marcas de calidade e denominacións de orixe e medidas relacionadas coa comercialización. Con especial atención a produtos como pode ser o percebe, a navalla, o ourizo, en xeral o marisqueo na súa totalidade. Tamén de promoción e mellora da trazabilidade, información ao consumidor e a apertura de novos mercados. José Manuel Balseiro presentou estas medidas na compañía de Luís Aragunde. Os populares escolleron Cambados como escenario por seren unha das máis significativas vilas no ámbito da pesca de baixura. Cambados é un referente en canto a pesca en Galicia e a nivel nacional e internacional. A verdade é que a nosa frota do cerco, artes varias, ou de vara, temos marisqueo a flote, temos marisqueo a pé. A verdade é que é unha riqueza enorme a que temos aquí en Cambados e por eso é un dos sectores económicos e sociais máis importantes do noso municipio. Para levar adiante o plan, os populares empregarán recursos do Fondo Europeo Marítimo e da Pesca. Galicia será destinataria preferente destas axudas, chegando a recibir ao redor de 487 millóns de euros ata o 2020. O sector do mar da Ría de Arousa continúa apostando pola extracción do reló para mellorar a súa situación. A finais de abril presentaron un estudo da Universidade de Vigo que plantexa que o chumbo que acumula esta especie non dana ao consumidor. Hoxe levaron esta investigación ao Intecmar, reclamando a implicación da Administración. Eu brindei a parte analítica, pero aquí fai falta un investigador que lidere este estudo, facer estudios toxicolóxicos, facer estudos con mamíferos. Entón hai que ver que grupos poden traballar neso e quedei en falar con Ricardo Beiras para ver como isto se pode abordar. Segundo Salgado, o estudo asinado por Ricardo Beiras está en fase preliminar con probas realizadas en Camaróns. A directora do Intecmar explicou que hai convocatorias de axudas públicas para este tipo de investigacións e apuntou que os procesos para conseguir cambios na legislación son longos. Supoñendo que se comprobase que ese chumbo non é bioasimilable nos mamíferos, eso habería que elevalo á Unión Europea. A Unión Europea a través da nosa autoridade competente a nivel estatal, que é a Ecosan, a Axencia Española de Consumo e Seguridade Alimentaria, que a su vez o elevaría a Axencia Europea de Seguridade Alimentaria, e eso sería con o obxectivo de
cambiar a legislación, non? A pesar destas dificultades, o sector quere seguir cara adiante. Hoxe saíron satisfeitos deste encontro coa directora do Intecmar, aínda que recoñecen que é imposible marcarse prazos. O relojito é un 20% do beneficio hoxe en día para un mariñeiro para a súa economía. Estaba olvidado aí xa prácticamente desde hai 10 anos. O reloj para nós é fundamental para o sector do marisqueo, xa non só como ingreso económico, senón como está invadindo espacio que perxudica a outras especies. Outra cuestión que puxeron sobre a mesa foi o control do reloj que chega de fora aos mercados autóctonos. Porque entendemos que teñen que ser os mesmos criterios os que afectan ao reloj de aquí que ao reloj que ven de fora. E por eso exiximos datos de analíticas do reloj que está vindo en actualidade de fora. Neste caso, Salgado remitiunos á Consellería de Sanidade para extremar o control e comprobar que o molusco que chega de outras zonas non excede os niveis de chumbo permitidos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia. Porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Doce mozos de Ribeira beneficiaránse do convenio asinado pola Consellería de Educación, a empresa Sálica e o Instituto de Coroso para a posta en marcha dun ciclo de elaboración de produtos alimentarios. O convenio asinado polo Conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Román Rodríguez, e o director xeral da empresa Sálica, Javier Arbaiza, permitirá a posta en marcha dun novo proxecto de formación profesional dual, do que se beneficiarán un total de 12 alumnos, que cursen o ciclo de grao medio de elaboración de produtos alimentarios. O centro encargado de impartir a formación curricular será o Centro Integrado de Formación Profesional de Coroso, en Ribeira, un centro de referencia na familia profesional de industrias alimentarias, tal e como sinalou o propio titular de Educación. A formación que se dá en formación profesional ten que estar adecuado ás necesidades das empresas, ten que estar adecuado ás necesidades dos sectores productivos. E iso só se consigue se os sectores productivos participan, colaboran e nos acompañan en todo este proxecto e en toda esta liña de acción que vai orientada, básicamente, a que haya unha resposta do sistema educativo ás necesidades das empresas e tamén que as empresas lle digan ao sector educativo que é o que precisan para que a formación que se implanta en este centro, que funciona dun xeito magnífico e aproveito aquí públicamente para recoñecelo e para dicido, pero que debe funcionar para que a formación que damos nos nosos centros sexa adecuado ás demandas do mundo laboral, sexa adecuado ás demandas dos sectores productivos. Creo que por eso se pecha un círculo virtuoso e ese círculo virtuoso ao final vai repercutir en que haya uns sectores productivos máis competitivos, pero sobre todo uns sectores productivos que demanden e que ofrezcan unha gran empregabilidade pois aos xóvenes que se forman nos centros educativos. Por parte de Sálica valorouse moi positivamente a iniciativa, da que agarda se obteñan uns bons resultados tanto por parte dos alumnos traballadores como da propia empresa. Nos sentimos también muy orgullosos de ser la primera empresa de alimentación en el sector que apuesta por esta formación dual, que nos consta de que en otros sectores está resultando e dá unos resultados moi positivos. A nova experiencia educativa estenderase aos cursos 2016-2017, 2017-2018 e parte do 2018-2019. Neste último, só con formación na factoría asentada no polígono pobrense da Tomada. Éxito de participación na Feira da Industria Naval celebrada en Vigo esta semana, que rexistrou ao redor de 25.000 visitantes. Máis de 25.000 visitantes pasaron ao longo desta semana pola Feira Internacional da Industria Naval de Vigo, que este mesmo xoves pechou a súa sexta edición. Neste encontro de referencia a nivel internacional quedou patente a recuperación dun sector cada vez máis competitivo, tal e como refliten as cifras do primeiro trimestre do ano. ¿Quién podía pensar tan solo en el último año que la cartera de pedidos del primer trimestre del 2015 en los astilleros gallegos fuese 9 buques y hoy, el primer trimestre del 16, 19 buques? ¿Quién podía pensar hace tan solo un año
que hoy esos 19 buques representan el 32% del total de buques que están construyéndose en España. Que el índice de actividad ponderada, es decir, la carga de trabajo en los astilleros gallegos, aumentaría en un año un 50%. O que Galicia sea la segunda comunidad autónoma con mayor aumento del tonelaje bruto ponderado, incluyendo los astilleros públicos. O que la carga de trabajo en los astilleros gallegos, hoy, la carga de trabajo, la cartera de pedidos, supere los 2.300 millones de euros. A vista desta positiva evolución, a Administración galega seguirá a colaborar co sector para aumentar a capacidade dos asteleiros galegos, non só modernizando os equipamentos, senón tamén diversificando a súa actividade. Así o evidencian os 19 proxectos de I+D+I que se están a desenvolver no sector a través dos programas Interconecta e Conecta Pemes, as 3 unidades mixtas coas que colaboran os estaleiros e centros tecnolóxicos ou a nova liña de aplicación da metodoloxía 4.0 no naval en coordinación co CIS Galicia. Durante as 3 xornadas en que se desenvolveu a feira estiveron presentes empresas procedentes de países como China, Rusia, Perú, Uruguai, Brasil, México, Noruega ou India. Trátase de mercados con grande interese para Galicia, que tenta, a través deste encontro, canalizar novos investimentos para favorecer o crecemento da súa industria naval. Dámoslle paso agora á nosa sección das breves. A conselleira do Mar compareceu no Parlamento para presentar as conclusións do encontro sobre o futuro do sector pesqueiro celebrado en Teo a principios deste mes. Entre as principais destaca a necesidade de modificar e adaptar o principio de estabilidade relativa á flota galega, ante a dificultade que plantexa a súa eliminación. Os profesionais do mar apostan tamén por elaborar informes sobre a importancia socioeconómica da actividade, con datos reais en contraste con outras rexións e estados, así como a necesidade de diálogo para acadar un maior aproveitamento das cotas pesqueiras. As propostas xurdidas das xornadas debateránse no vindeiro Consello Galego de Pesca, no que tamén se abordará a demanda da revisión da ordenación pesqueira mediante a análise da viabilidade científica para unificar zonas de captura. A directora xeral de Conservación da Natureza, Ana María Díaz, participou en Ribeira na entrega dun diploma de recoñecemento á Asociación Amicos polas tarefas ambientais nas que colabora e pola defensa que fai do Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. No acto destacou o papel que xoga a entidade, grazas á posta en marcha de actividades e tarefas que contribúen á protección, recuperación, fomento e difusión dos valores culturais e antropolóxicos dos espazos naturais, especialmente da illa de Sálvora. Despedimos o noso informar desta semana co acto de entrega das bandeiras Q de calidade que tiña lugar en Sanxenxo, a vila galega con máis distintivos. Sanxenxo converteuse este luns no destino galego con maior número Q de calidade no segundo de España nun acto que se celebrou no Real Clube Náutico da Vila. No futuro hai que seguir apostando e isto pois é unha cuestión de traballo e isto que nos ten que servir de base para que no futuro sigamos medrando en número de distintivos e conseguir esos datos que non é outro de que Sanxenxo e o conxunto de Galicia cada vez que ven un visitante aquí pois teña todo axeitado a súa man para que poida volver e se poida seguir cumplindo esa gran estadística de que entre o 70 e o 80% do visitante que acode a nosas costas repita, non? Montalvo, Caneliña, Salapa, Areas Gordas, Major e Baltar súmanse este ano a outras 3 praias que xa ostentaban este distintivo, Silgar, Areas e Canelas. O alcalde Gonzalo Pita e o concelleiro de Turismo José Sueiro recolleron estes 6 novos distintivos. En total, esta vila pontevedresa sumou 11 diplomas para servizos públicos e 24 para establecementos. A nivel autonómico, Galicia é a segunda comunidade con máis distintivos deste tipo, un feito que, segundo as palabras do presidente da Xunta de Galicia, conleva o seu esforzo. Non se obtén a Q de calidade simplemente porque sí, ou porque un se presenta. Se obtén a Q de calidade cando hai un procedimento e un protocolo continuado e constante na forma de traballar, na forma de presentar os produtos, na forma de atender a xente, na forma de ofrecer esos produtos e tamén na forma de respostar ás exixencias cada día máis intensas dos ciudadanos que elixen a donde van de vacacións e eles son os que mandan e non somos nós por moito interés que teñamos. Ademais, Núñez Feijóo non desaproveitou a ocasión para sinalar a importancia do sector turístico na comunidade. De cada 10 euros da economía galega, 1 euro provén do turismo. Estamos por riba do 11%
de aportación do turismo ao Produto Interior Bruto e, como sabemos e dicimos sempre, porque é verdade, esta industria é a industria blanca por excelencia, é a industria que non contamina. A intervención do presidente poñía fin a un acto que reuniu a numerosas personalidades da política e da empresa en Galicia. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.